Con motivo do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, o Partido Popular da Cidade de Ouren se lembraba as 38 mulleres vítimas da violencia machista no que vai de ano en España, cun acto simbólico, o carón da escultura da leiteira, onde se leu un manifesto. Polo tanto, é imprescindible coñecer o proceso da violencia de xénero, a escala cíclica na que cada peldaño que se sube supón un incremento da frecuencia e intensidade desta violencia para que na sofre chantaxe, culpabilización, desvalorización, humillación e insultos. E así ata chegar a violencia física severa ou incluso asasinato. Así debemos coñecer cales son eses comportamentos e atitudes iniciais para aprender a detectar a violencia, estar atentas e atentos a sinais e desa maneira desenvolver estrategias de apoio, axuda e protección. Por lo tanto, só se tomamos conciencia da existencia da violencia de xénero, podremos intervir e lograr que se pare. Só se asumimos esta realidade que esta realidade existe para as moitas mulledes, poderemos acabar con ela. Para isto debemos rexeitar todos os discursos que negan esta realidade, aprender a detectar sinais que nos sirvan para identificar as situacións de violencia, non mirar para outro lado e asumir que nos tamén tenem, temos responsabilidade na erradicación desta violencia. No acto participaron membros da Xunta Local dos Populares, así como o presidente local e candidato a alcaldía Manuel Cabezas. Tamén asistiron os senadores populares Ourensans e simpatizantes do partido.